Andrés quedou un pouco desencantado, desconcertado máis ben. Ela colleu as fotos e marchou, non lle dixo máis nada e saiu pola porta tan divina como entrara. El non sabía como tomalo, se deixaba de traballar para ela, se tiña que seguir ca vixiancia do seu home, tampouco lle dou máis voltas. Alicia marchara tan airada que nin lle pagara, así que ata ver un feixe de cartos metido nun sobre, ou un cheque metido nun sobre, e que lle tiña moita feo do sobre. Así, cando nos xuicios lle preguntaban se lle deran cartos por algo, podía dicir que non tranquilamente. A el deronlle un sobre, o que viñese dentro era a maiores. Alicia convencerase de que gastar máis cartos con aquela historia era unha tontería. De calquera xeito estaba farta de vivir unha vida aburrida a carón de Carlos. Ia facer como a Elena e comunicar un cese temporal de convivencia. Despois sabería por onde tiraba. Ao mesmo tempo pensou en averiguar quen era aquela xente ca que parecía que o seu home tiña tanta confianza. Non porque lle importase que tivese unha aventura. Ben vía que a moza era guapa, pero se aquelo era o que estaba buscando o seu home, ela non estaba disposta a darlo. Teríase que meter en quirófano de arriba abaixo, e para ser prácticas, acababa antes cambiando ela de home. O primeiro que fixo foi chamar a súa nai para dicirlle que ia deixar a Carlos. Carmen non se tirou pola fiestra nin dos pelos nin nada. Díxolle un, ti xa es grandiña e ben sabes o que che convén, que Alicia non esperaba pero que agradeciu. Pensou que lle ia ser igual de fácil contarlle ao seu pai, ou incluso que sería mellor porque a él Carlos non lle caía demasiado ben. Aí enganouse. O concellal era máis ben conservador nestes aspectos familiares. Montoulle un número de primeira. Un número que a antiga Alicia lle custaría un desgusto, pero a nova Alicia non lle causou máis trastornos que afastar o móvil da orella e darlle a tecla de colgar. Agora quedaba máis difícil, dicirlo a Carlos. Tivo clase, non lle dixo por móvil, nin sequera o tan de moda SMS. Non, agardou a cea. El debeu sospeitar algo cando Alicia lle pediu a súa nai que os deixase a soas un momento, mas non o fixo, nin lle pasara pola cabeza cosa semellante. El pensou máis ben que era algunha daquelas tonterías que facía a súa muller para reavivar a chama da paixón, daquelas cousas que lían o Cosmopolitan, e que ela cría que funcionaban, aínda que a verdade a el nin lle ía nin lle viñan, dependía de como pillase o día. E a verdade é que cando escoitou o de darnos un tempo, a pique se estivo de partirse de risa. Pero de que trataba este número do Cosmo? Pensou sen darle máis importancia ao tema. Claro que despois a cousa foi selle aclarando, e conforme selle aclaraban as cousas, tamén as foi tomando máis en serio. Díxolle que ela ia marchar vivir soa, que el fixase como vise, pero que dubidaba que súa nai o quixese na casa non estando ela. El tiñou casi claro. Aínda que a relación ca súa sogra era moi boa, non pensaba que tan boa. Cando rematou de dicir todo o que tiña que dicir, que non é que fose moito, preguntoulle se tiña algunha dúbida. A verdade é que tiña un montón, pero o que non tiña era gana de facelas. Claro que se preguntaba por que o estaba facendo, se alguén lle contara algo, tiña ganas de dicirlle que non había outra, pero tamén tiña moitas ganas de tomar ese tempo que dicía Alicia que ian tomar. E tiña medo de que ao poñerse a falar a outra lle dese a morriña e lle dixese que todo era unha coña e que seguira como sempre. El arguiuse e foi para a habitación. El quedou no salón pensando onde ir. Tampouco que tivese moita necesidade. Tiña un bo soldo no bufete e aquel piso de solteiro que lle dera o concello cando da expropiación polo maremoto. Non o pensou máis. Arguiuse da mesa, foi ao trasteiro, colleu unha das maletas e foi á habitación polo máis indispensable. Alicia non esperaba un número de desesperación por parte de Carlos. Tampouco que marchase tan tranquilo e con tanta normalidade como a quen colle un avión para ir a unha reunión de rutina a Madrid. Ela non o vía, estaba facendo que dormía, comezaba a sentir que se enganara e que lle puxera en manteixa o de marchar calor pe a da foto. Despois de todo, fora ela quen o botara fora. No divorcio, diría que ela o botou e que a Lupia viñera despois, para curar o seu corazón maltratado. Non lle faltou moito para dar a volta e pedirlle que quedase, pero decidiu por unha vez ser unha muller e afrontar as consecuencias das decisións que tomara. Se se enganara, pois enganárase. Cando rematou de remexer, pechou a porta e marchou. Aos poucos minutos entrou súa nai na habitación para preguntarlle que tal estaba. Había tempo que non sentía a necesidade do cariño da súa nai, ata lle estorbara de nova. Pero naquel momento foi moi importante para ela tela ali. Díxolle que todo ia sair ben. O día seguinte, ben cedo, chamou a Andrés. El, en canto viu o número, dixo para sí un «xa o sabía eu», e colleu confiado. Esperaba que lle pedise cita para pagarlle o que lle debía e encargarlle que seguise ca investigación. «¿Onde vive a Lupia esa?», preguntou Alicia sen un bos días nin nada. «¿Cómo?», respondió Andrés, que lle gustaba ir ao gran, pero non tanto. Ela aclaroulle que se refería da foto e Andrés, disimulando mal, díxolle que non o sabía. Ela notoulle que a estaban ganando, así que o ameazou con dicirlle ao seu pai que a andaba rondando outra vez. Ela fixo inocentemente, foi a única ameaza que llevou a cabeza. Tampouco sabía ata que punto chegaba o pánico do seu pai pola relación con Andrés. Pero el sí que o sabía,
e non quiso tentar a sorte. Tampouco yo quiso poñer tan fácil como para que non lle pagase, así que tirou polo medio e dou o meu enderezo. Non, se por unhas ou por outras todos acababan dicindo o meu nome. Ela non o dubidou, erguiuse, púxase máis que divina e veu a miña casa, con decisión, ata que comezou a ver as casas abandonadas e os escaparates baldeiros con portas oxidadas. Aínda con medo, seguiu.